Doa, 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 era costureira, doa, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa, era poeta, doa, doa, cuidaba da besta, doa, doa, e doa, doa, a tía Mari se quedaba na casa, cuidaba de todos, iba ás patacas, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. Sen traballo non che hai cartos no peto. O traballo é unha actividade humana para producir bens e servizos, pero o traballo chegouse a vivir como un factor de dignidade que honra a quen o fai e nos asegura a vida. O traballo feito con dedicación e esforzo non só serve para gañar a vida, senón que é unha fonte de prestixio e xera o respeto social ao seu arredor. Todos sabemos que o oficio ou o traballo dun é sempre máis importante, complexo e prestixioso que o dos demais. De onde podemos deducir que non hai traballo nin oficio sen o seu valor e sen a súa dignidade. Era signo de máis riqueza traballar na labranza que traballar a sueldo. Tamén os sueldos eran unha miseria, claro. Eu creo que vivía mellor o labrador, porque vendía terneros, vendía cerdos, vendía galiñas, vendía de todo que non o que traballaba naquele tempo nunha industria. Porque o sueldiño era pequeno. E o labrador que lle estou falando ganaba máis. Hombre, por exemplo, o que era un bo rematador, pois, é o que lle fai a última volta aos coiros, non? Entonces, ises tiñan, ademais de ganar máis, tiñan un certo prestixio, sí, sí. Normalmente quen traballaba era o pai da familia, o pai, non? É claro, que daba a muller e os fillos, aunque foran pequenos, que foran á escola pola mañán, pola tarde, pois igual atendían na casa o que tuveran que atender a tal e cual. E os que non tiñan o sueldo, claro, tiñan que traballar máis na terra porque para comer nada máis non podía ser, tiñan que buscar algo para vender tamén. Cando íbamos, por exemplo, a Noia ou a Santiago, que a Santiago xa non íbamos, pero cando íbamos a un pueblo onde había varias personas desas, esas nós víamolas superiores a nós. No pueblo todos íamos a mesma categoría. Salvo o médico e o cura era máis. Pero nós, a esa xente, non nos podíamos achegar moito a ela, porque nós éramos da aldea, e eles xa eran señoritos, aunque nós fartábamos a barriga con unha cunca de caldo, sobada de boroa, e eles moitas veces só chuchaban unha cabeza dun xillar. Doa, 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 era costureira, doa, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. Ali había moitas fábricas en Cangas, non sei, pero 8 das fábricas podía saber. Non había empresas donde traballar. Ese era o problema. Por eso moita xente se iba ao mar ou trataba de ir a outros lados. Primeiro veu, ao lugar, veu unha dernatadora, que chamaban a Asturiana. E dernataban o leite e daban o suero. En Forte había bastantes, era o que máis había. Fábricas de calzados, serradeiros e a carpintería. E o ferrocarril, porque daquelas en Monforte había moito ambiente. Sarguindey, Juanatey, estos eran franceses, de origen francés, y fueron las primeras fábricas y hasta ahora las únicas. E despois veu a Larsa. A Larsa, a primeira Larsa que houve, estableceuse en Chantada. Santiago nunca dispuso ni nunca tuvo industrias.
Certeiras é a Conserveira que hai ali. Aí son 100 ou 150 mulleres empregadas, uns 20 ou 30 homens, E Hai señores que andaban de albañil na fábrica de Masó, en Cangas. Outros andaban, a cousas que tiñan que facer na fábrica, non? E pois mulleres moitas. Parecían ali centos e centos e centos de mulleres que había, palomas blancas. Pero son encargados moi malos. Madre mía, e as encargadas aquelas. Onde era rapaza, que igual se daban ver unhas xurras ou como fora. Recuerdo que decía el cura, tenéis que rezar para que llegue el día en que no se trabaja el domingo. No, na fábrica esa estamos noite e día, temos estado na fábrica, na de Don Carlos, noite e día a traballar. Si viñan barcos de peixe que había un apuros grandes, pitaba a sirena. Si era que había pouco, pois daba unha pitada. Iba Cangas solo. Si daba pitada en media, iba Cangas de largo. Entonces, para ir toda a xente, daba 3 pitadas largas. E iban andando e era longe. E levaban o xantar, levaban un caldiño, a máis se levaban un anequiño de touciño, ben gordo, que era do que iba a feira do mar gordo, e un anequiño de broa e unha potiña do arro. Doa, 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 era costureira, o levaba a traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. En esta zona donde eu nací non había empresas. Como a única empresa que había era un aserradero. Houve uns que, os que tuveran uns moinhos importantes e tamén puxeron outra fabriquiña de luz e un aserradeiro. Eran os únicos industriales dali. Algúns traballaban na serreira, que ainda hai agora, pero casi todo de Sada, Fontán, Carnoedo, todo por aí, todo o mundo viña, tiña o mellor algún tiña algunhas terras, e iban ao mar, e mas iban á terra. E serraban os homes, eran mulleres, empaquetaban madeira, encastillábana, levábana, encastillábana todo. O sueldo da fábrica era moi pequeno. Polo menos o do meu home. Era serrador, pero non nos puñían ca categoría que tiñan. Acotizaban pouco e cobraban pouco. A mina estaba traballando, entonces pon as perforaciones, pon a dinamita para arrancar o mineral. E por un par de horas non se pode entrar aí adentro porque están os vapores da explosión, o polvillo do mineral e do cuarzo e todas esas cosas, non? Dos seixos, non? Que é perjudicial para a salud. Entón aproveitaban que unha horror metíase en esas 2 horas a coller o mineral recén arrancado o gas. E terían o mellor, chamabanlle quinta columna en ese talán, na nosa terra, aí na miña aldea. E a lo mejor traían, entre 5 traían 200 kilos de mineral. Non había folgas como hoxe. É xente traballadora, cumplidora do seu deber. Eu tiña boa idea delas. Un peón ganaba 10 pesetas por día. E un kilo de wolfram valía 40 pesetas e podían traer 15 ou 10 ou 20 ou 50 kilos de wolfram, así que abandonaron un montón de cosas por wolfram. Había unha fábrica de conservas. En Rianxe había unha fábrica de conservas. Traballaban todas mulleres. A máis algún home, pero moi limitados. En Cangas había moitas fábricas, Estaba a de Masó, estaba a de Corbera, estaban a de Chamadouras, había moitas fábricas en Cangas, empleaban moita muller, Para as mulleres había moito asunto da fábrica. Daquela época, as fábricas traballaban moito, despois tamén co asunto da guerra, tamén traballaban para facer conserva para a guerra,
para mandar para frente. Fun a unha fábrica a Puebla 12 anos. Despois caseime, como tuve un fillo, pois fun para unha fábrica para Palmeira. Despois dunha dura pelea, porque nos botaban ao casarnos, volvín a traballar de maior. Xa tiña 52 anos cando volvín, pero pasei 3 anos pelexando polo meu traballo, cando me casei botarme da noite para mañán fora, como a todas. O primeiro meu sueldo foi de 7 pesetas. Cada día. Claro, daba sempre, parece que tiñas afianzado. Entende? De outra maneira de albañil, pois a mellor que terminabas aquel chollo non había outro chollo, esa no mellor tiñas que andar de peón. Si, despois xa cheguei a cobrar 20 e tantos, pero cando empecé botei anos. E unhas amigas miñas que entraran antes estaban con 5 pesetas. E eu, como fora esa fábrica antes, díxome na oficina, dixeronme, canto ganabas na outra fábrica? Ganaba 7 pesetas. Entón puxeronme 7 pesetas. Iban as mulleres a traballar, a faceren o peixe, a colocaren o peixe, a cocido e mañado, e metíano en latas. E a sardiña, pois cortaba a cabeza, iba para o canal, para Moura, e despois emparrillábase, metíase nunhas parrillas, e aquelas parrillas iban a uns asadores, a uns fornos. Xa tiña ido a traballar para as 7 da mañán, e moi traballar hasta as 10:30 da noite, só cunha hora de comida, que hasta non lle deixaban tomar un bocadillo ni nada, como ahora, bueno, ahora teñen o tempo para o bocadillo, non podían comer nada, non miraran comer as niñas escondidas. Doa, doa.